E a esta hora imos ir ata a capital de Culleredo, ata Río. Ali van celebrar as festas dende mañá ata o vindeiro luns, incluído, e celebrarán uns festexos na honra de San Roque de San Miguel, e prácticamente será o broche de ouro para un verán festeiro en Culleredo que comezaba polo mes de maio prácticamente e que se estende ata agora, ata o comezo de setembro. Saudamos a Sara Pérez e a Guille Seijo, que son respectivamente a presidenta e un dos integrantes da comisión organizadora, que como todas as comisións pois ten un moitísimo traballo previo para que a partir de mañá as festas salgan a pedir de boca. Que tal? Moi boa tarde aos dous. Boas tardes. Que entusiasmo noto na voz. Eso é que se fixo moito traballo, está todo preparado, non? Sí, xa estamos listos. Canto tempo levades traballando preparando estas festas de 2025? Pois xa case cando rematou a festa do ano pasado xa comezamos con esta. É dicir que case un ano, non? Sí. Que destacades do que é o plantel para este ano? Algunha actividade que vos pareza así novedosa? Hai varios que teñen tradición, como a churrascada, como o sorteo dos sachos, pero que vos parece a vos así algunha novedade que podamos destacar ou non? Pois este ano, o sábado teremos paella tamén, na sesión Vermú. É dicir que se vai poder comer, aparte de botar un baile, vai haber música, comida, gastronomía, non vai faltar nada, non? Nada, todos os días vamos a ter o sábado paella, o domingo pulpo e o luns a noite churrasco. Como facedes para mesturar todo eso? Porque vexo que tamén hai deporte, sobre todo o sábado, non? Sí, o sábado temos un torneo de balonmán, xa que aquí o equipo Balonmán Culleredo é moi bo, entonces, pois, para que se vexa máis o clube. A ver, comentándome un poquinho así día a día, un pouco para que a xente que non lle chegou o cartel ou que non ten internet, pode haber xente maior que mellor non estea conectada. Vamos así día a día, que destacaríades ao primeiro día de festas, que é mañá sábado? Pois o sábado comezamos as festas co torneo de veteranos do balonmán no pabellón. Despois temos a misa na igrexa románica, abaixo, ao lado do campo da festa, e a continuación a sesión Vermú con pili pampín e a paella. Pola tarde temos os xogos infantís ás 6 con festa da espuma e a verbena con Venecia Music e a disco móvil M Music. Vale, que tienes un pouquiño de todo xa para o primeiro día, pero son 3 días de festas. Que hai o domingo? Que destacades? O domingo comezamos calorada ás 9 da mañá. Despois, a unha, facemos misa na igrexa de arriba, a igrexa parroquial, onde faremos a procesión. E despois temos a sesión Vermú longa, con dúo élite e a disco móvil M Music. E no descanso teremos o sorteo de ramo, como é tradicional aquí. O sorteo do ramo, como acabas de decir, que é quizás un dos actos máis de sempre, non, das festas. Algo que hai moita xente, o mellor, que non coñece ben. Como é o sorteo do ramo? Onde ven esa tradición, Sara? Pois se leva facendo moitos anos antes de que nos naséramos. E en que consiste exactamente? Porque hai moita xente que mellor non sabe de que va. É dicir, como é isto do sorteo do ramo? A xente ten o sorteo, a xente ten que poñer aí para levarse algo. Como é a historia? Porque é unha tradición, non? O ramo consiste en un pastel que sorteamos gratuitamente para o pobo, porque cando facemos alborada repartimos unha especie de ticket gratuito, e esos tickets son os que entran dentro do sorteo. Logo na sesión Vermú pues, repartimos ese pastel para que logo leven á súa casa e podan comer o postre despois de pasarlo ben na sesión Vermú. Bueno, sexa que non estea feito ir ás festas de Culleredo, pense que o ramo lle van a sortear unhas flores, non ten nada que ver, é algo para levarse ao estómago, non? Exactamente. E bueno, hai moito de comer, moita componente gastronómica nas festas de Culleredo, hein? Sí. Bueno, e despois pola tarde ese día remataremos cos xogos infantís. Te iba a decir, porque ese día non hai verbena pola noite, non? Non. Bueno, verbena pola noite a teredes o luns, non? O luns, que estará o churrasco, que comezaremos sobre as 7:30 a facelo, e despois temos verbena cos satélites e ca disco móvil de M Music. Teredes moita ración, moita carne para repartir no churrasco? Tendes así máis ou menos unha cantidad aproximada que pensades repartir? Esperades moita xente? Contádenos.
Pois a verdad que esperamos que veña bastante xente, sí. Ainda que comecen as clases, a xente que veña sea por aquí. Bueno, a ver, decías que o luns hai a churrascada popular, como sempre a partir das 7:30, máis ou menos esas horas, non? Sí, E despois tes verbena para rematar. verbena co satélites e con M Música. No descanso faremos o sorteo de 1.000 euros e 4 sachos. E o dos sachos creo que ten tamén bastante popularidade, polo menos nos últimos anos, non? Sí, xa que temos o lema de hai que sachalo, entón, pois que menos que sortear 4 sachos. Bueno, a ver, algunha cousa que lle diría desa xente, antes vos decía, antes de empezar a entrevista, que tal os veciños portándose para axudar á festa? Nada, os veciños moi ben, estamos moi contentos con eles. E para a xente que de fora de Culleredo que se poda querer achegar bueno, disfrutar destas festas para rematar un pouco de algún xeito o verán en o municipio, todas as festas que houve no verán e as terminan na capital do concello. Como os animamos? Claro, como ben dis, é un bo peche de verán para comenzar cun mellor ánimo a rutina en setembro, e pois que mellor que vir a disfrutar as festas na capital en Tarrío para cerrar este verán de calor que fixo ahora. Bueno, pois unhas festas ben traballadas durante case un ano, como decía a comisión. Unha comisión, cantos sodes na comisión? 9. 9. E todos sodes noviños ou hai algún máis veterán? Hai 3 que son máis veteranos e os demais que somos máis novos. E canto tempo levades así nesta comisión facendo os cargo da festa? Sobre 4 ou 5 anos. Canto vos queda de mandato, como se forades políticos? Canto vos queda de legislatura? Vos queda moito? E de renovar este ano? Como é a cousa? Como está a cousa? De momento renovamos, mentras nos deixen. Ou sexa, que tendes gañas de seguir metidos en este tinglado, porque ás veces é un pouco jaleo, non? Organizar unha festa. Dá moito traballo, pero ao final ver como salen as cousas agradece. Bueno, pois, dende logo noraboa, porque todo está plantexado e parece que moi ben e estamos seguros que vai haber moitísima xente nas festas, que saia todo ben. A Guille Seijo, a Sara Pérez, integrantes, Sara presidenta da comisión organizadora, esperamos que os vaya moita xente dende aquí, dende Radio Culleredo. Imos, bueno, humildemente, se a xente nos escoita, pois animarlles a que vayan á festa de Culleredo esta fin de semana. Grazas, un saúdo. Moitas grazas.